É un partido no que... Non sei quen máis espectacular, se a torre, o céspede, o himno ou as bancadas. É que tremendo, a torre xa aí metida. O primeiro gol sorprende moitísimo. Ese gol de Golo, foi autor dos 2 tantos, saque dun lado a outro. Hai moitísimas protestas por este campo na segunda B. Mira como está o terreo de xogo, mira canto poste hai polo medio. Non podemos ni ver o plano do goleador. Sí que vemos aí como foi ese tanto. Directamente chegaba desde a área do porteiro, marcou o Golo, era o minuto 24. Claro. Vai ambientazo, mira que ambientazo aí nese campo. É fútbol combinativo, imagino, non? Totalmente. A verdade é que é un campo singular. Case marca en propia o Montañeiros, xusto no que foi antesala despois no minuto 71, parte desa xogada desde o poste da luz, e desde aí, golazo de Herbert. Primeiro gol da temporada de Herbert. Sí, non marcaron os goleadores do Montañeiros, que parecía que iban a marcar en todos os partidos. E 4 minutos máis tarde, pois chega unha acción desafortunada para o cadro coruñés. Aí a subía penalti o colexiado. Non sei se para ti é ou non, desde logo. É unha xogada aí moi rápida, claro, sí. Aí pode interpretar o colexiado calquera cousa. Non é que estea moi presionado pola bancada, que está baleira, pero... Absolutamente non estrana, seguramente había moitísima calor. Gol de Golo, o segundo no partido. E aí cando di o adestrador Abraham García que estivo moi ben con Montañeros, despois dese problema, lanzouse polo empate, saindo outra vez desde o poste da luz, chegaba nesa xogada que parecía que marchaba, confiábase o Cerro de Reyes e marcaba Capi. Era o 2-2 definitivo. Abraham García estaba máis que satisfeito pola reacción que tivo o seu equipo nun partido moi complicado. Cambio en la agrupación deportiva Cerro Reyes, bajo. El segundo gol en esa acción del penalti, a falta de 15 minutos, pues nos ponía una prueba muy bonita para saber si este equipo tenía ambición y supo reaccionar y se fue a por el 2-2, por lo cual hay veces que es más importante las sensaciones que deja los partidos a la puntuación.